Esta é unha das mesas instaladas este 5 de maio pola Asociación de Loita contra o Cancro en Lugo para xuntar fondos cos que combate a enfermidade. Houve moita xente que colaborou e e que bueno, que están deixando bastante dinero. É unha enfermedad que la máis horrible que hai e que necesitamos que ya descubran unha cura para ellos e e para intentar mejorar a vida de toda esta gente e de sus familias. Por suerte, eu non teño ningún familiar de cerca afectado, pero bueno, é unha cousa, unha enfermidade que hoxe en día, pois eu creo que temos que colaborar con ela para que se poida investigar e que pois as cousas podan ir mellorando. Nesta xornada, Lugo contribúe cos seus donativos a loita contra o cancro e tamén reclama os servizos para dar asistencia aos doentes no ULA reivindicar con este día un tema moi importante para a provincia de Lou, que é o servicio de radioterapia que funcione a pleno rendimento e que xente da nosa provincia e do noso rural non se teña que desplazar a, a Coruña, a Santiago, pues, eh, a, a tomar as, a, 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 as medidas de radioterapia. A Asociación de Loita contra o Cancro adica a recadación desta de cuestación anual a fomentar a investigación.